Na literatura galega son abondosas as referencias poéticas a lugares e parroquias que os seus veciños e veciñas memorizaron. Gargamala é un deses lugares e foi Celso Emilio Ferreiro quen o inmortalizou na súa obra Longa Noite de Pedra. Representando a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, falou Xosé González Martínez. No ano 62 publicouse o libro Longa Noite de Pedra, no que está incluído este romance incompleto que está dedicado a Gargamala. Aquí o amigo alcalde, Alcalis, tiña lle dito moitas veces que o que había que facer era incorporar a Celso Emilio Ferreiro a Gargamala e que todo o mundo soubese que houve un poeta que cantou a un personaxe, supoño que ficticio, porque eu hai anos fun ao cemiterio aquí de Gargamala e por certo non atopei a ninguén soterrado que se apelide Pérez. Debe ser que non hai ningún Pérez, ese apelido aquí non debe ser común, non? Bueno, o feito de que Celso Emilio Ferreiro lle editara a Gargamala e a un vecillo un poema pode haber moitas razóns, eu explicaba nun artigo. Celso Emilio Ferreiro foi procurador dos tribunais en Vigo, ao mellor algunha vez veu aquí ou alguén de aquí tivo que acudir a Celso Emilio Ferreiro, coñeceu algunha miseria, porque o tal Foucault Pérez sin segundo é a historia dun personaxe dos múltiples que hai en Galicia, que houve en Galicia, que foron vítimas dunha historia desagradable durante a dictadura, xente que viviu mal, xente que non tiña autoestima, xente que non tiña onde caírse morta, xente que tiña que emigrar, xente a que ás veces expropiábanlle o pouquiño que tiña, é a triste historia de moitos cidadáns deste país. E Celso Emilio Ferreiro, que foi o noso poeta social máis importante do século XX, fixo un poema fermoso que é universal, porque está traducido a moitos idiomas, por certo, tamén moitas veces musicado e cantado por aqueles cantautores que se deron en chamar no ano 68 Voces Ceibes. Foucault Pérez sin segundo, veciño de Gargamala, viudo maior de edade, propietario dunha cabra e dun terrón que produce 5 dúcias de patacas. Carlos, un meniño da parroquia, con gran esforzo e orgullo, deu lectura o poema de Celso Emilio. O fillo do poeta, Luís Ferreiro, evocou a figura do seu pai e os motivos da súa presenza polas terras de Mondariz, que posiblemente lle inspiraron o poema. Posiblemente debe ser Celso Emilio o único poeta ou escritor galego que fala de Gargamala, non o sei, pelo menos en poemas coido que sí. E o feito de que fala de Gargamala exactamente non se coñece. Pero nos aventuramos que Celso Emilio andaba moito por estas terras porque era asiduo a xuntanzas que había baiano nos anos 60 no castelo de Vilasobroso, cando foi reformado. O seu dono facía xuntanzas donde invitaba sobre todo a escritores, poetas, músicos e que ademais depois daba visitas por toda a contorna do castelo. Esa contorna está Gargamala. Indudablemente, Celso Emilio tuvo que ver algo en Gargamala ou en alguén de Gargamala que coñeceu para impresionarlo de tal forma escribir un poema, digamos, tan realista e ao mesmo tempo tan duro como é este poema de denuncia. Entón, con este homenaxe, gracias en nome da familia e da Fundación Celso Emilio Ferreiro, o que estamos a facer é fixar dúas cousas. A Gargamala, como un lugar xa conocido nun poema, pero ademais que recorda e lembra ese poema con este monumento, polo que estamos axudando, como decía Xosé González, a nosa memoria lingüística. Que iso non quede, en este caso, nos libros nada máis, sino tamén en pedra, que curiosamente o poema de Gargamala vai no libro Longa Noite de Pedra, coincide con as pedras dúas veces.
A deputada da Deputación de Pontevedra, Monse Magallanes, valorou o gran traballo que veñen desenvolvendo os alumnos da Escola de Canteiros de Pollo para restaurar e engrandecer o patrimonio artístico da provincia. Dende a Deputación de Pontevedra, a verdade é que nos sentimos dende o minuto un involucrados neste proxecto, en canto o alcalde de Mondariz e a propia parroquia nos trasladaron a posibilidade de facer un recoñecemento á lingua. E co fermoso poema que temos aquí de Celso Emilio Ferreiro, que bueno, para nós é todo un prazer poder representar nesta figura, nesta escultura que hoxe aquí se inaugura. A verdade é que é unha fermosísima escultura que enobrece esta parroquia de Gargamala e que eu creo que vai a formar parte dende xa do propio patrimonio histórico-artístico que ten ao Concello de Mondariz. A presidenta da Asociación de Mulleres Rurais de Gargamala falou en representación dos veciños e veciñas da parroquia agradecendo a colocación do monumento. Os veciñas e veciños de Gargamala sentímonos orgullosos de participar no recoñecemento homenaxe a este gran escritor galeguista don Celso Emilio Ferreiro por haberse referido a esta parroquia no seu poema Romance Incompleto, o que sen lugar a dúbidas fixo de Gargamala sexa un pouquiño máis grande no mapa da nosa Galicia. Queremos agradecer ao Concello de Mondariz que xunto coa colaboración da Deputación de Pontevedra, a Escola de Canteiros e a Asociación de Funcionarios da Normalización Lingüística tivo a vontade de render un homenaxe a tan ilustre escritor coa colocación deste monumento e o gravado do mencionado poema. O alcalde de Mondariz, Xoán Carlos Montes Bugarín, contextualizou o poema na historia local do concello. Hoxe traenos aquí Cuco Pérez, unha persoaxe que naceu do xeño creativo dunha das figuras máis lustrosas das nosas letras, o poeta Celso Emilio Ferreiro. Como todos e todas sabedes, o escritor de Xeranova incluiu o poema Romance Incompleto nun dos seus libros máis populares e máis populares de literatura galega, Longa Noite de Pedra. Este romance fala los de Cuco Pérez, un veciño ficticio de Gargamala. Cuco, un home humilde, viúvo, maior de idade, propietario dunha cabra dun terrón que produce 5 dúcias de patacas. Celso Emilio utiliza este poema para berrar contra a injustiza, contra o abandono dos humildes e contra a explotación. Un berro tamén contra o machismo, porque Cuco Pérez era fillo de solteira, por iso non ten segundo apelido. Este Cuco Pérez, descoñecido, ficticio, ben podería ser José Amoedo Fernández, Alcumado Carballo, un canteiro de Gargamala de ideas socialistas que, con motivo do golpe militar do 1936, viuse obrigado a fuxir ao monte onde estivo mal vivindo durante 18 meses. O embarazo da súa muller acabou no delatando, poñendo en alerta os falanxistas que acabaron coa súa vida despois de estar preso no cárcere de Pazos de Borbén. Avisada a súa filla, vai camiño de Pazos na procura do seu pai. Ao chegar a preguntar por ela aos gardas, dicenlle literalmente, busca unhas cunetas. Pero hoxe, véspera do Día Nacional de Galicia, estamos aquí, entre outras cousas, porque a longa noite de pedra que tanto dan o fixo a Gargamala, a Mondariz e a Galicia, rematou. Hoxe estamos aquí para celebrar un longo día de luz e de auga, que nos enche de optimismo e de orgullo. Orgullo de ser de Gargamala e orgullo de ser demócratas. E, polo tanto, amigos e amigas, amigos, xustiza e igualdade. Orgullo de sermos galegos e galegas. Dese optimismo soñador contaxiado no poema de Celso Emilio cando afirma: tes o día, tes a noite, tes os pásaros da yalba, tes as estelas do ceo, tes as rúas, tes as estradas. Os gaiteiros e pandereteiras de Gargamala puxéronlle música a este sinxelo pero emotivo acto de recuperación da memoria histórica de Galicia.